O 24 de xuño é San Xoán e o Concello de Poio celebra o día do seu patrón. Farao cunha programación que se estenderá dende o domingo 22 ao venres 27 con propostas para todos os públicos. Pois o San Xoán, o mes de xuño, é o mes máxico do noso Concello, unha das festas pois a importante que representa pois a todos os veciños e veciñas e a todas as parroquias do noso Concello. Un San Xoán que cada vez é máis poio, é dicir, desde ata a elaboración do que é a cartaza, é dicir, o que é o cartel de presentación que está elaborado por alumnado do noso Concello, ao que é a propia programación que cada vez pois participan pois máis colectivos, máis agrupacións, máis empresas do noso Concello. O tiro de saída será o día 22. Dende a Casa Consistorial ás 9 da noite darase o pregón que este ano corre a cargo da veciña Pilar Martínez. Tamén se entregarán os premios do concurso de cartéis de San Xoán e os recoñecementos aos deportistas da tempada. Este ano vamos a ter de pregoeira a Pilar Martínez, é dicir, unha veciña do Sartal, unha veciña da parroquia de San Xoán, que era algo do que nos propoñíamos cando chegamos ao goberno, é dicir, nos queríamos que o que era a propia festa, pois, de alguna maneira transmitira o que somos como Concello. Por eso se buscou unha pregoeira daqui, pois unha pregoeira muller, unha pregoeira que estuvo pois relacionada pois co Concello, está no eido da educación e tamén pois sempre colaborando como era a recollida desas ervas, e para nós pois é moi gratificante que aceptase ser a pregoeira. Iso si, o día forte será o 23. A noite máis meiga do ano vívese con forza no Concello. Unha xornada na que, ademais da tradicional recollida de ervas de San Xoán, haberá a gran sardiñada popular na seca e o prendido da fogueira. É dicir, un San Xoán moi participativo, un San Xoán que represente e que traslade realmente o que é Poio, e por eso na programación pois se pode comprobar eso, desde a actuación de orquestas que son, en este caso do noso Concello, orquestas que están no panorama galego pois con moita importancia, por sorte, orquestas tamén que teñen componentes do noso Concello, que tamén para eso tamén é algo que nos queríamos. Esa noite a música correrá a cargo de Ritmo Joven, pero non será a única orquestra que pase por Poio durante os 5 días de celebración das festas patronais. Tamén actuarán Miramar e Lauca Band, Os Satélites, París de Noia, Capitol e Marbella.